Continuando co primeiro tema, o antigo réxime, imos ver como era a arte. E comenzamos pola arte barroca, a arte da aristocracia. Como era a arte antes da Ilustración? O absolutismo e a sociedade estamental tiñan no barroco o seu reflexo. O barroco expresa o estado da sociedade do seu tempo. Reflicte a perfección o poder dos grandes monarcas absolutos, da Igrexa Católica e dos nobres. É unha arte impresionante e ostentosa, ideal para levantar grandes catedrais, mosteiros e palacios ou pazos. A escultura e a pintura representaban co seu movimento e realismo o sentimento relixioso, como os grandes pasos de Semana Santa español, e tamén representaba o poder dos mecenas. A arte era un medio de propaganda perfecto. En Holanda, en cambio, onde a burguesía se enriqueceu máis que noutros sitios de Europa, comezou a verse algo distinto. En lugar de que os pintores fixeran as obras por encargo de grandes mecenas, as facían para vender en tendas sen saber quen ia ser o cliente. Cales son as características da arquitectura barroca dos séculos XVII e XVIII? O dinamismo, o movimento, a alternancia de liñas. Gústanlle os contrastes, rectas curvas, claro oscuro, cerca lonxe, etc. Emprego de formas clásicas transformadas como a columna salomónica helicoidal, os frontóns partidos. Emprego de fortes relevos e molduras que dotan ao conxunto dun efecto decorativo, etc. En Galicia, a arquitectura barroca ten especial importanza grazas ao granito. No resto de España, os edificios barrocos levantáronse con materiais de peor calidade como ladrillo, barro e xeso. As bóvedas de xeso compensaban a súa pobreza constructiva coa brillantez da decoración. En cambio, en Galicia, o granito permite construir impresionantes edificios, e os canteiros conseguiron salvar a dificultade de traballar esa dura pedra coa famosa técnica do barroco de placas. É un barroco de formas xeométricas e recortadas, como a fachada da Catedral de Santiago de Compostela, unha arte que trata de impresionar aos espectadores. Avanza cara a eles, escorzos, enche a cidade de fachadas que son nada máis fachada telón, fachadas impresionantes que ás veces só eran iso, fachadas. Fachadas a modos de escenario de teatro que non se correspondían co edificio ao que antecedían. A cuestión era aparentar e demostrar o poder do estamento privilexiado, igual que a vestimenta, como a maquillaxe ou a decoración rococó dos interiores. Tamén en Galicia son famosos os pazos construídos polo rural polos fidalgos. Normalmente tiñan unha monumental fachada con grandes balcóns, dende os que contemplaban a paisaxe, ou os espectáculos que organizaban. A torre con almenas era símbolo da distinción señorial que lembraba a xente a orixe militar da nobreza. Os pazos tiñan igrexas ou grandes capelas onde oían misa todas as persoas do señorío. As igrexas podían ter unha tribuna comunicada co pazo por un pasadizo. Como é a arte coa Ilustración? A Ilustración trouxo consigo un sistema de valores distinto ao que viña sendo habitual entre os intelectuais e pensadores occidentais dos séculos anteriores. E traerá un arte, que é a arte neoclásica, que ten unhas características moi diferentes á do barroco. Presenta os elementos clásicos puros, sen modificar. Presenta equilibrio, pureza de liñas, simetría, proporción matemática. Gusta da horizontalidade e estabilidade. Escapa dos efectos decorativos, gustándolle a sinxeleza nas formas e liñas. Predomina o arquitectónico fronte ao decorativo. A mediados do século XVIII, os arqueólogos descubren dúas cidades gregas que estiveran ocultas ao ser sepultadas por un volcán na antigüidade.
Publicáronse os resultados dos estudos arqueolóxicos e outros investigadores foron a Grecia e a Oriente Medio, explorando e publicando tamén os resultados dos seus estudos. Co neoclasicismo entramos nos tempos actuais. Orixínanse agora as primeiras polémicas artísticas nas que os periódicos, que empezaban a xurdir agora, e as revistas científicas desempeñaron o principal medio de información e difusión das inquietudes e problemas intelectuais. Discútese con paixón sobre política, ciencia e arte. O neoclasicismo xurde como oposición ao barroco, como oposición dos intelectuais ilustrados contra a aristocracia de emporradas perrucas que vivía entre os luxos propios da decoración rococó. O neoclasicismo ten unha actitude de alto coñecemento, de intelectualidade, de erudición. Créanse edificios públicos tales como museos de arte e ciencias naturais, bibliotecas, teatros, observatorios astronómicos, etc. Nas cidades, ábrense grandes espazos verdes para pasear e charlar intercambiando ideas e pensamentos. E fanse modificacións pensando no progreso e a racionalización nas cidades, como traslados dos cemiterios á periferia por razóns higiénicas. O neoclasicismo será un arte tamén moi empregado polos burgueses liberais do século XIX, herdeiros da Ilustración. É unha arte que busca a estabilidade, a racionalidade, a imitación do clásico. Buscábase o equilibrio e a simetría, a través do uso de liñas rectas, e intentábase transmitir unha sensación de solidez, similar ao clasicismo grego. Todo o contrario á inestabilidade e ao desequilibrio barroco.